Onte celebrouse en Ribeira unha charla informativa sobre o testamento vital, un documento que permite deixar por escrito as decisións sobre a atención sanitaria no tramo final da vida. A Asociación Española contra o Cancro organizou onte en Ribeira unha mesa redonda informativa dirixida tanto a profesionais como ao público xeral. Durante a charla explicouse en que consiste o documento de instrucións previas, tamén coñecido como testamento vital, e como pode tramitarse a través dos centros de saúde, hospitais ou no rexistro da Xunta. A charla de hoxe foi sobre o documento de instruccións previas, non? É un documento que calquer usuario, calquer paciente pode acudir ou ao centro de saúde ou ao Hospital do Barbanza ou a Santiago ou ao rexistro da Xunta a facer o documento. Que é o documento? O documento é o testamento vital. As traballadoras sociais destacaron que se trata dun documento no que a persoa deixa constancia da súa vontade cando xa non poida tomar decisións por si mesma. Así como vamos ao notario a facer un testamento do noso patrimonio, aquí sería un documento do que queremos que pase cando nós non teñamos voz. Por iso, na presentación, decíamos, o documento é a túa voz cando non podes falar. O testamento vital só se aplica en situacións moi concretas, cando a persoa non pode decidir nin comunicarse e queda rexistrado na historia clínica do paciente. Este documento de instruccións previas só se vai aplicar cando a persona non poda decidir ou porque ten un deterioro cognitivo ou porque non se pode comunicar. E aí, entonces, é cando o médico que atende ese proceso de salud aplicaría o que está posto neste documento de instruccións previas que aparece na historia clínica do paciente. Durante a charla tamén se puxo en valor a importancia de facilitar o acceso a este trámite á poboación. La provincia de La Coruña es la provincia ahora mismo que más documentos de instrucciones previas tiene registrados. Es interesante e importante que el resto de las provincias continúen con esta línea que tiene marcada la provincia de La Coruña, con dispositivos cercanos a la población para que sea más fácil hacer el documento. As profesionais animaron a cidadanía a informarse e a tramitar este documento como un exercicio de autonomía persoal.